Supreme Clientele en 60 segundos. Aquí chegou Ghostface Killah, ano 2000, ano 1999 para ser exactos. Todo o mundo aí decía, oe, Iron Man, discazo, tremendo, increíble, pum. Entón, dixo Ghostface, vale, pois agora vou a facer todo o contrario. Neste álbum apenas hai featurings, ademais escribiu a gran parte en África, antes de ser encarcelado en Rikers durante 6 meses, creo que por levar unha pistola por aí. Non tanto, este álbum é o que fai que Ghostface Killah empeza a ser coñecido polo seu estilo de fluxo de conciencia que se chama, que é basicamente o que antigamente se decía freestyle, competi, vale, o sea, non falar de nada, sino decir movidas que sonen guapas. Estilo Ghostface Killah. E bueno, a realidade é que vendeu sobre unhas 500.000 copias, pero é un dos discos máis recoñecidos de Ghostface Killah e de Wu-Tang, que ademais Ghostface sigue sendo dos máis activos a día de hoxe, por non decir o que máis. Agora mesmo sacou Supreme Clientele 2